O Concello de Pontevedra retrasa o pago do imposto sobre os vehículos de tracción mecánica e o padrón de mercados e valados. Esa é a primeira medida económica que toma o Goberno municipal co obxectivo de minorar as consecuencias da crise do coronavirus. Deste xeito, o imposto de circulación poderá pagarse entre o 4 de maio e o 6 de xullo. O máis importante que pode significar un problema económico para as persoas era o da viñeta que se retrasa ao 4 de maio en período voluntario, en período, a partir do 4 de maio se pode pagar, pero que hasta o día 6 de xunio non é necesario facelo. Se fora necesario ampliar eses plazos, pois ampliarlas. E outro é o tema de mercados e vallas, que tamén se retrasa. Normalmente se paga 2 meses máis tarde e agora se vai a pagar 2 máis 2 meses máis tarde, 4 meses. O alcalde de Pontevedra anunciou tamén esta mañá que o Goberno municipal está a estudar a posibilidade de rebaixar as facturas de auga e lixo. Ademais, o Concello axilizará o pago de nóminas e provedores co obxectivo de facilitar a súa liquidez. Outra das prioridades do Goberno municipal nesta crise sanitaria é garantir a atención ás persoas máis vulnerables. Neste eido, Miguel Anxo Fernández Lores recordou as 2 liñas telefónicas que están dispoñibles ante calquera necesidade. Habilitamos 2 liñas de atención específica para o Servicio de Benestar Social, que son o 986-850398 e o 986-848334 e que están disponibles de 8 da mañá a 8 da tarde. Calquera persoa que teña alguna necesidade, que estea sola ou teña calquera dúbida de benestar social, pode chamar. Para as vítimas de violencia machista, o Concello pon a súa disposición o número 900-119-741. O horario de atención é de 9 da mañá a 9 da noite. O alcalde aproveitou tamén esta rolda de prensa online para agradecer a toda a cidadanía o seu compromiso e responsabilidade durante o estado de alarma. Sen embargo, nos últimos días, a Policía Local de Pontevedra denunciou xa 20 persoas que estaban a incumprir as restriccións ditadas polo Goberno. O comportamento da sociedade pontevedresa é responsable e solidario, e decir que tamén o Concello está colaborando estrictamente e lealmente con todas as administracións, desde os Sergas hasta a Subdelegación de Goberno, hasta a Policía Nacional, etc., para ir todos da man e intentar que este proceso, que non sabemos canto vai durar, ni sabemos como vai evolucionar, porque está cambiando da noite pa mañán ou incluso de hora a hora, pois sexa o máis levadeiro posible, non? O alcalde recordou tamén esta mañá que todos os funcionarios do Concello están traballando arreo ou ben de maneira física ou mediante o teletraballo, co obxectivo de garantir todos os servizos municipais.